Se a música tradicional galega chegou aos nosos días é grazas a que xeración tras xeración familias ensináronlles ás súas fillas as nosas coplas. Transmitíronllas con moito agarimo, pero sen ser conscientes do gran valor do acto que estaban levando a cabo. A literatura e a linguaxe popular foron un bastión de resistencia para que moitos detalles da nosa historia non caesen no esquecemento. E a convidada de hoxe moito ten que ver con esta temática. A nosa muller é a protagonista dun dito que aínda podedes escoitar na boca de algún veciño, de algunha familiar, ou diredesme que non vos soa nos tempos de María Castaña, pero pouca xente sabe que esta muller existiu de verdade e aínda menos coñecen a súa historia. Así que hoxe imos pedirlle a María que ceibe con nosa fiestra cara a súa vida e que abramos xuntas o Códice Feminino. Benvida, María! Bueno, moitas gracias, pero eu xa non sei se é día, noite ou que. Ainda estou intentando descifrar eso da máquina do tempo. Tiñedes que ver a súa cara cando lle ensinei o Instagram. Parecía que había un demo dentro. Que a min deixoume atónita. Bueno, María, mira, que che parece se para entrar en materia xogamos a un xogo? Veña. Imos xogar a Pim Pam Pum, un xogo que está moi de moda agora. Mira, vouche explicar. Eu digo comida, e ti tes que decir rapidamente a túa comida favorita. Sen dúbida os cachelos. Vamos, pois. Defecto que máis problemas che deu? A ver, eu non o considero un defecto, pero a veces a miña lingua había catala, porque vai sola. E agora, a túa canción favorita? Pois a miña cantiga favorita é a número 100 da Santa María. Pasatempo favorito? Pois eu creo que negociar. A mí gustame moito ser negociante. De feito, defendía sempre as miñas propiedades, tanto que ata lle pedín contas ao bispo. E como iso? A ver, contache. Bueno, espera. E o xogo? Serás bule-bule? Veña, a ver. Pero queres sabelo ou non? Bueno, sí, veña, conta. Eu non vou ir de santa, pero tampouco de demo. A nós presionábanos, exprimíanos con impostos. E bueno, sabes que pasa cando zoscas nada ben, non? Imagino, pois que acaba topando. Espero que non se enteren os influencers do século XXI. Ainda son capaces de montar un asalto ao Capitolio antes de marchar a Andorra. Pero bueno, isto é diferente, porque os influencers están podres de cartos, pero os estamentos baixos da Idade Media, polo que sexa, non tiñan un peso. Bom, como decías antes, perdón, María, que a xente estala se a reprimes. Efectivamente, a xente estala. Digo un documento do 18 de xullo de 1386 no que ti, os teus fillos e un parente recoñecedes oficialmente agredir e asesinar o bispo de Lugo. Direiche, filliña, que o home aquel non era ningún santo. O documento é moi claro, entregastes todas as herdanzas que tiñas no couto de Cereixa na Pobra de Brollón e ademais tivestes que pagar unha multa enorme. Todo por satisfacer as insurias que fixestes contra a igrexa. Así é, filliña. Pero sabes o que non pon no documento? A rabia que tiña a xente. Pero claro, a voz do pobo non se escribía nun pergamiño. Dixo tedes constancia no ano 2025. Escribíase, filla, o que lle interesaba ao poder. Tiveches tamén que pasar medo. Non debe ser fácil poñerse en primeira liña para loitar polos dereitos do pobo. Encantaríache coñecer a María Pita. Ya xa quen é. Pois unha muller que capitaneou a defensa da cidade de Coruña contra os ingleses. Pero bueno, eso pasou moitos anos despois. Carai, parece todo un símbolo. Pois como a ti. Sabías que Cervantes no século XVII utilizaba o teu nome para referirse a cousas que pasaron hai moito tempo? A ver, non sei quen é o bicho ese. O escritor máis importante da fala hispana, muller. Mira que no instituto dan a turra con el. Bueno, eu non imaginaba que o meu nome iba a chegar tan longe. Mira que 7 séculos son unha chea de anos, Claro, eu pensei que desaparecería entre os papéis xudiciais. E agora resulta que son un dito popular. Sorprendente, Mira, agora tamén dicimos nos tempos de María Castaña para referirnos a cousas que son así un pouco improbables. Por exemplo, que a mí me gusten os homes. Eso nin en tempos de María Castaña. Pero, filliña, que cousas tes? Improbable ou non, eu fixen o que tiña que facer. E con moito enriba, que era propietaria e viúva. Feito no documento non apareces como muller de o que acompaña a. Ben raro para esa época. Pero a xente que pensa que as mulleres quedábamos cos brazos cruzados. Mira, Lara, as mulleres fixemos moitas cousas. Pero os homes eran quen escribían a historia. Escribían o que lles conviña. E de feito, iso é exactamente a razón pola que existe este podcast. Como diste a Iconi. Exactamente! Pois María, foi un placer que viñeras aquí a contarnos a túa historia. Para servirte, neniña. No Códice Feminino quisemos traer a unha selección de mulleres variada. E hoxe aprendemos cunha muller brava, forte, unha muller que loita polas injustizas. Certo é que parte da súa historia
creouse a partir dunha lenda, pero tamén queremos resaltar este tipo de figuras. Ademais, calquera lle di que non a miña máquina do tempo. Podedes ir deixando nos comentarios que vos vai parecendo este podcast e non vos olvidedes de seguirme a min, Lara California e a Prado Rúa nas nosas redes sociais. Acompañarásme no próximo episodio. Lembra que aquí estamos para poñer en valor as mulleres do reino medieval da Galiza e para seguir abrindo o códice feminino.